Bueno, vámonos rejubilar porque cambiamos de proyecto, no porque esté para jubilar, ¿no? Porque yo creo que el coche todavía tendría mucho que decir en él. Ola a todos, benvidos unha temporada máis a Planeta Ras, o programa de motor de competición. Está de volta en V Televisión, este ano ademais con novidades, haberá novas seccións, nalgúnas delas poderedes participar vos directamente, pero manteremos, como sempre, as reportaxes máis espectaculares e as crónicas de case todas as carreiras que se van a disputar este ano en Galicia. De momento imos comenzar cunha reportaxe. Dous amigos que se intercambian os seus vehículos no circuito da Madalena e este é o resultado. Hai vehículos que deixan pegada nos rallies, marcaron unha época, ben polos seus resultados, pola espectacularidade ou pola configuración mecánica. Hoxe temos a oportunidade de compartir experiencias con dous destes automóviles, ben diferentes, ambos os dous. A propulsión, o espectacular son e as derrapaxes para o BMW M3. Total, os estompidos do seu motor turbo e a efectividade para o Mitsubishi Evo 6. Dos vehículos e dous pilotos que por un día van a mudar de coche. Que pasaría se ambos intercambiaran as súas chaves? Vamos, a ver, capitán, a ver que prueba un coche, como Dios manda. Venga, mucha suerte. O primeiro coche que tuve foi un Marbella, un Ciudad Marbella que comprei a Castañón alá polo ano 92. O sei que bota a conta hasta ahora, o que pasa é que tuve moitos paróns polo traballo e tal, pois había anos que tuve un descanso largo e sempre buscaba os rallies da zona, Santiago, Noia, etc. Pois che digo, do 92 hasta ahora. O Ciudad Marbella e despois alquilaba moito a Senra, o 106, e despois decidíme polo BMW. Sempre me gustaron as tracción traseras e é un coche moi vistoso, moi llamativo e que me gustaba moito, e entonces buscando, pois encontrei no fora en Bélgica. Trouxe de Bélgica, fixemos dúas pruebas, desmontámoslo todo desde cero, se reconstruiu o coche todo e hasta ahora. É moi espectacular e moi exigente, o sea, unha tracción trasera con tantos cabalos. Empecé correndo con un Peugeot 205 de Jesús Seoane, probando nunha carreira. E me gustou tanto que o ano seguinte xa me metei no desafío Peugeot e participei varios anos con un Peugeot 106 de Grupo N. Logo pasei a un Saxo Grupo A e logo corrín con diversos coches, Fiat Punto, Peugeot 306, Grupo N, un Peugeot 106 Kit Car que nos dou grandes satisfaccións e que tivemos durante 2 ou 3 temporadas e ao final pues, demos o paso á tracción total do Mitsubishi, primeiro como Grupo N e agora como Grupo A. O que aporta é, na miña opinión, unha vez que estás acostumbrado a certa facilidade de conducción, podes ir a un ritmo realmente alto e con un certo margen de seguridade. Outra cousa que cando queres ir ao tope ao 100% faise pois, no límite un pouquinho máis delicado precisamente por esas reaccións un tanto extrañas que fan. Lo que salvo en certas circunstancias, que o piso este moi liso, moi seco, con moito grip, pois a verdade que teñen o problema de non traccionar tan ben como un bo tracción dianteira ou como un tracción total. Gentlemen, start your engine. Comprobadas as diferenzas de tracción, é momento de experimentar sensacións. Pero antes de poñerse aos mandos do vehículo rival, José Pose e Luis Penido reciben breves indicacións. Agora sí, o cronómetro vai marcar as diferenzas entre os dous vehículos.
nos faltan kilómetros tal, pero de momento o que máis me gusta tracción trasera. Tracción trasera, que sea máis brusco, exija máis e tal, pero para min pilotando é como me llena máis. Posiblemente si faga máis kilómetros nun tracción total, iría ao tracción total, por supuesto. Ademais, este coche sorprendeume especialmente porque é un coche como moi de carreiras, con moita vibración, con moita sensación de que vas correndo e indo ao mesmo ritmo que o mellor que o Mitsubishi, parece que vas máis rápido. Entonces, pues, bueno, nos, si estamos en isto é porque nos gustan precisamente esas sensacións, non? E estas sensacións as aporta este coche. Os Mitsubishi parecen realmente coches de calle que teñen moita potencia, que corren moito, pero sí que é certo que, bueno, que balancean bastante e que, bueno, teñen un peso, unhas inercias derivadas, pues, bueno, evidentemente de tracción nos dous eixes, e entonces isto, pues, bueno, fai un poquinho máis torpes en certas situacións, pero, bueno, en calquer caso van realmente ben, e os dous coches é unha auténtica gozada para quen lle gusta pilotar poder probalos como xa.